Budiña que sea útil, porque supoño que xa están ao tanto, pero basicamente pois quitaron o primeiro tren da mañá e o último da tarde, e iso fai que o tren pois prácticamente sirva moi pouco. Encima vai dar a excusa de que como os horarios non son útiles, pois vámoslo utilizar menos, entonces vámoslo quitar. Entonces, pareceme superinteresante que vos que pois, o tren vai abrir pola porta que podandes ir a estudiar, podandes facer unha vida, podandes aprender fora, despois volver para casa, traballar, vivir aquí e traballar fora, por exemplo, que vos movilicendes, porque aunque realmente é útil para todos, vos son desos que tendes máis anos de vida por diante, onde un servicio útil na Gudiña vai ter un impacto na vosa vida. Que estamos facendo na plataforma? Pois, como vos decía, acabamos de empezar. De momento, pois, estamos mobilizando os diferentes concellos, tanto na comarca do Barco, de Viana, de Verín, e incluso chegando hasta Xinzo, pois, para que todo o mundo sea consciente, primeiro do recorte que fixeron e despois dos impactos que pode ter nas nosas vidas. O sea, que non nos vai deixar ir ao médico a Ourense, non nos vai deixar ir ao médico a Vigo, xente que ven a traballar a Viana non pode vir e vai ter que vir en coche, xente que traballamos fora de vez en cuando tampouco podemos utilizar o tren porque os horarios non nos sirven, pois que todo o mundo sea consciente, porque o que é un usuario potencial pois perde dereitos, e o que non é un usuario potencial pois ten netos, sobriños, parentes que o veñen a ver e que non van poder vir a velo se os horarios non axudan. Digamos que esa primeira fase de que todo o mundo sea consciente do impacto que pode ter os cambios nos horarios que están empezando, fixemos xuntanzas en Viana, tamén se fixeron na Mezquita, hoxe hai un en Verín. A idea é ir facendo xuntanzas por todos os concellos para que a xente sea consciente. O sea, por un lado, estáse facendo moito bombo en redes sociais, pero tamén somos conscientes de que en concellos como Viana hai muchísima xente que non está nas redes sociais. Entón hai que facer cousas en directo como esta que están desfacendo vos, que ao final chega a un público que de outra maneira non hai maneira de chegar. Jolín, coa abella. A parte desto, pois tamén estáse vendo, igual que facendes vos, de decir, pois queremos falar cos nosos concellos, queremos falar coa Unión Europea, pois esta plataforma ten a mesma ambición, está poñéndose en contacto cos concellos, coa Diputación, coa Xunta, escalar todas esas formas de que nos apoyen, que abran os canais para que nos escuiten, que suceda. Por outra parte, pois tamén estamos axudando con esa movilización que comentábamos, pois estamos recollendo reclamacións para presentalas ao Ministerio de Transportes, as outras instancias que vayamos encontrando que nos poden amparar, para que sean conscientes de que hai un impacto e que non podan decir por aí, como dicen ahora os de Renfe, os horarios cambiaron, hai muchísimos máis viaxeiros, naide se queixou, está maravilloso. Entón, non, a ver, de aquí, pois en Viana, nos últimos días recollemos máis de 500 firmas, hai que facerlles chegar, e que non teñen excusa para decirnos que realmente todo o cambio foi para mellor. Así que noraboa a todos por este esforzo. Creo que é moi importante que sean desconscientes de que son desactores dentro desta sociedade, que se non defenden de los vosos dereitos naide os vai defender por vos. Adiante, sigamos reivindicando e pelexando para conservar os nosos dereitos.